Ben, é unha elección, digamos que condicionada por moitas cousas. Unha delas, evidentemente, polo autor. Benedetti é un home que trata os temas sempre con dureza, tal como son, con sinceridade, destripa as situacións e os personaxes, e, polo tanto, xa me sentín atraído por eso. Logo, a temática en sí, a temática, bueno, é unha temática preocupante e apaixonante, o 50%. E despois, técnicamente, pola implicación que ten unha obra con somente dous personaxes. Dous actores enfrontados sempre son unha tentación. Entón, sacar ou tratar de sacar o mellor de cada un, pois evidentemente é atractivo. Por lo tanto, digamos que esta obra reunía unha serie de condicionantes que, bueno, pois que se fixo atractiva e decidín meterme a él. Realmente non, porque si ben Benedetti se baseou nuns acontecementos históricos concretos, son situacións históricas que son extrapolables a outras realidades. Por exemplo, a nosa realidade, concretamente. Hai unhas similitudes fundamentais nas situacións. Por lo tanto, digamos que foi adaptar, pois, o mellor, a expresividade idiomática máis que outra cousa, non? As situacións, a verdade é que non requerían unha grande adaptación. A escenografía é moi sinxela, non hai elementos que distraigan a atención, é dicir, a atención está fundamentalmente marcada na presencia dos dous personaxes e fundamentalmente no que se di. É unha obra moi baseada na palabra, na forza da palabra. Isto, bueno, tamén para unha persoa como a min, que ven do mundo da radio, onde a voz, a palabra é o todo, pois claro, tamén é un atractivo engadido, non? Bueno, esta obra, evidentemente, ainda que logo hai uns diálogos tensos e tal, tamén hai unha primeira parte que é, digamos, moi forte en canto a palabra. Hai un intento de anular a unha persoa só, exclusivamente mediante a palabra. É dicir, é algo tamén a ter en conta, sobre todo hoxe, que probablemente as tendencias teatrais van máis ao minimalismo, van máis á expresividade conceptual, á expresividade corporal, e non tanto á palabra. Pero, bueno, creo que non se debe esquecer a beleza, a singularidade e o poder da palabra. É outra das cousas que me fixo inclinar por esta obra tamén. En cuanto a dificultade, pois non, realmente non foi demasiado difícil. Bueno, eso sí, xa ten unhas razóns persoais. Xocas, si ben na obra, no original de Benedetti, se fala do alias de Pedro como Rómulo. Aí quixose facer unha simbiose entre Rómulo, fundador de Roma, e Pedro, primeiro papa de Roma, en fin, quixose facer aí unha... E eu decidín, pois, que xa que Benedetti tiña os seus porqués, bueno, pois eu tamén me podía permitir ter un dos porqués. O nome de Xocas foi simplemente un intento de humilde homenaxe a un gran home ourensán como foi Xaquín Lourenzo Xocas.
E Andresiño é, por outro, grande home que, si ben non era ourensán de nacemento, si foi ourensán de adopción, e que tuvo o seu papel tamén importante nos anos un pouco complicados con foros da transición. Estou a referir a Suso Bahamonde, un cantautor comprometido, de feito, estuvo na cadea por cantar certas cousas que naquele momento non gustaban moito a según quen. E seu fillo chamábase Andresiño, ou chamase Andresiño, por tanto, pues tamén é unha lembranza a Suso Bahamonde. O capitán é un home complicado. É un home que ten unha existencia complicada. Claro, aparentemente sería moi doado calificado como un cabronazo, como un pandarra, como un desgraciado, como unha persoa despiadada, cruel. Sería o máis doado, non? De feito é o que aparece na fachada. Pero si se raña un pouquinho, eu creo que xa empeza a aparecer outra cousa. Realmente o capitán é un pobre desgraciado. É un home víctima das circunstancias, en certo modo víctima de si mesmo. Bueno, pois probablemente un home que chega ao convencemento de que o que fai non é o camiño correcto, pero que ou ben non se acaba de plantexar o feito de cambiar, ou non se ve con forzas para cambiar, ou simplemente non quere cambiar. Pero é un personaxe complicado. A verdade é que fíxoseme atractivo porque é o consabido personaxe do quero non podo, non? Claro, el disfázase cunha carauta de autoridade, de aquí son eu o que manda, aquí fais o que eu digo, eu teño a sartén polo mango e aquí non se menea ninguén. Sí, vale, pero logo resulta que non hai unha base. Na súa creencia non hai unha base sólida. Entón, unha vez que se sinte atacado nos seus cimentos, evidentemente empeza a irse abaixo. É algo que é un castelo de naipes, non se sostén. É un dos atractivos, evidentemente, como intérprete falo, é un dos atractivos deste personaxe, non? Porque é un contrasentido, é alimentar algo no que o propio personaxe non cree. Entón, bueno, para un actor é un reto interesante, non? É quizá o máis salientable que vexo deste personaxe. Difícil, eu creo que non hai ningún personaxe fácil. Si o actor o quere facer de verdade, si ten que haber verdade nese personaxe, non hai ningún personaxe que sexa doado. Ningún. Nin o que parezca máis sinxelo. Por suposto, o actor ten que desfacerse ou desposuirse da súa personalidade, do seu ser, e deixarse investir por ese outro ser ao que el lle presta corpo, voz e vida. Pero só lle presta eso. O interior, o sentimento, é do personaxe, non é do actor. Por lo tanto, calquera personaxe, repito, é complicado, é difícil de facer se o actor realmente quere facer desa interpretación unha verdade. Foi complicado pois por tratar de entendelo, fundamentalmente por deixarme avasallar por ese capitán que, bueno, ten a súa parte de crueldade, que é cruel tamén, en certo modo aproveita a situación, non? Síntese importante. Entón, bueno, nese sentido foi complicado hasta entendelo que sinte o capitán. E, bueno, entender como ao longo da obra as súas resistencias, que xa eran febles, vanse acabando de minar.
En canto a referencias, bueno, por suposto, ao ser persoaxes arquetípicos, bueno, sempre buscas unha referencia. Os que fixemos a mili, pois sempre temos esas lembranzas, pois, de tal ou cual xefe, ou mando, ou oficial, ou tal, que, bueno, pois que te marcou un pouquiño, que era un pouco máis bribocente que os demais, en fin, esas cousas, non? Sempre che quedan unhas pegadas desa etapa da vida que, bueno, que os homes, durante esa época que durou o servicio militar, pois, evidentemente nos marcou, en maior ou menor grado, pero marcounos, e sí, aí quitei algunhas referencias. O que máis o como se rompe. Non sei, podría parecer máis doado de decir, pois, o rudo que resulta en principio, non. A mí gústame ver que ao final hai humanidade aí debaixo, e que por moito que el queira disfrazar de autoritarismo ou de dureza ou de... non. Ao final a máscara rómpese e aparece ese ser humano completamente espido. É no momento en que realmente encontro o ser que hai debaixo do capitán. E o que menos, bueno, pois, en fin, que haxa, lamentablemente, que houbera, haxa, e lamentablemente seguirá habendo persoaxes desta calaña ao longo da historia, ao ancho e longo do mundo. Lamentable, pero é real. Vou empezar ao revés. O que menos non hai algo que me guste menos de Pedro. Digo que non hai nada que me guste menos porque do principio ao fin é un personaxe auténtico. É un personaxe que ten moita verdade. É un home íntegro. E a un home, a unha persoa que é íntegra, eu creo que non se lle pode pedir nada máis. Entón, eso é o que realmente me gusta de Pedro, a súa integridade, a súa firmeza, o seu compromiso consigo mesmo, ademais do compromiso que ten, pois, de carácter político, cos seus compañeros, coa súa ideoloxía, ata o punto de antepoñelo prácticamente á súa propia familia. É dicir, ele declara nun momento dado que recoñece que é unha crueldade deixar o seu fillo orfo, pero hai uns principios que son aos que ele non está disposto a renunciar. Por lo tanto, pois, antepón eses principios, antepón a súa integridade, a súa fidelidade a súa ideoloxía, a esa forma de pensar, antepón incluso ao seu propio fillo. Isto é moi serio. É algo que se o espectador afonda un pouquiño, se para un pouquiño, bueno, pues debería remover un pouco as entrañas, non? E facer pensar. Sobre todo nos tempos como os de hoxe, nos que a palabra compromiso parece que non está moi de moda, non? Vale, sí, o que sexa, pero si non me compromete. Fago o que sexa, pero bueno, sin... Entonces, claro, cando son a palabra compromiso parece que resulta incómoda. En ese sentido, pues, teño que alabar a Pedro porque é un exemplo clarísimo de fidelidade a sí mesmo, que eu creo que é a fidelidade máis grande que pode ter unha persoa. Bueno, é que eu creo que hai varias fases na obra nas que a simpatía, ou máis que a simpatía, a empatía que pode haber cara un dos dous personaxes
personaxes creo que vai alternando dun ou outro, non? Ao principio, evidentemente, a víctima de Pedro, un pobriño, é o que lle zoscan, é o maltratado, é a víctima, entón, claro, as simpatías vanse todas con Pedro. Eu, lamentablemente, quedo-me cas antipatías do respetable, non? Que cabrón, que desgraciado ese tío. Pero, ao longo da obra, eu creo que esas cousas van cambiando. Si ven a simpatía por Pedro, vai medrando, vai pasando de ser simpatía a ser casi un intento de compromiso con él, non? Unha forma de hermanarse con él, de facerse con ese personaxe, de facelo teu. Tamén se vai empezando a sentir primeiro lástima. Eu creo que a mágoa é o primeiro que aparece de cara ao capitán, unha vez que o espectador vai descubrindo que debaixo dese cabronazo hai un desgraciado, hai un pobre home. Entón, hai primeiro mágoa, non sei se chega a haber simpatía, pero creo que ao final hai casi un pouco de comprensión, non mal entendida, pero eu creo que hai un pouco de comprensión. Por iso, nese senso, eu creo que tanto un como outro personaxe están bastante equilibrados no que é chegar ao público dunha maneira directa e intensa. Evidentemente, xa digo, todas as simpatías, o lado positivo da obra está evidentemente no personaxe de Pedro, non? O capitán representa o lado negativo, o malo, o ruín, pero bueno, de todas maneiras hai ese lado humano que tamén chega ao público. Eu creo que nese senso están un pouco equilibrados. Bueno, aparte de nas actuacións, ata o momento non pasou así nada, digamos, digno de mención, non? Pero nun dos ensaios, sí, ningún dos dous nos déramos conta de que contra o final da obra hai un momento no que o capitán intenta despabilar a Pedro botándolle auga na cara. Nese momento, ningún dos dous sabíamos que no vaso había auga. Ese día contábamos con que non había, simplemente íbamos a facer que había auga e tal. Ele non estaba disposto a recibir auga, de verdade. Eu tampouco estaba disposto a botarlla. Entón, claro, fixe un movimento co vaso, no vaso había auga e evidentemente levamos os dous unha sorpresa bastante grande cando vimos que realmente sí que había auga. Cando non contas con eso. Do resto, non, eu creo que a anécdota, bueno, polo menos personalmente sí, nunha das actuacións podo definirlo como unha anécdota porque se sabe un pouco do que é a interpretación pura e dura. Na segunda, creo que foi na segunda representación que fixemos, houve un momento que realmente odiei a Pedro. Sí, porque me estaba deixando quedar mal. Foi algo que me sorprendeu porque trascendeu o que é a propia interpretación. Nótese que digo Pedro, non falo de Iván, senón que o capitán chegou a odiar realmente a Pedro. Ese capitán ficticio que faemos chegou a odiar de verdade, porque hai un momento en que, claro, Pedro vai desarmando o capitán pouco a pouco, vai quitando todos os apoios que ten e deixa un pelotas prácticamente. Un momento que sí, o cheguei a odiar. Ben, nada, vamos a ver, cando me propuxen en serio ver a posibilidade de montar Pedro o capitán, necesitaba atopar a ese contrincante, a ese Pedro que realmente me fixera sentir odio, me
fixera sentir fede. Non é doado. Pedro é un personaxe moi complicado. Hai que ver que ao longo da obra Pedro físicamente está cada vez máis deteriorado, pero anímicamente cada vez está máis forte. Por lo tanto, o actor requiere un esforzo considerable, non? Porque non podes apoiarte no físico. O físico está cada vez peor. En cambio, tú moralmente estás máis arriba. Claro, como vas a ver eso se o corpo xa non o podes prácticamente utilizar contra o final da obra, non? Entón aí eu levei unha grata sorpresa con Iván, porque realmente creo que entendeu a Pedro desde o principio. O único que podo dicir é que estou encantado de traballar con este home, porque salgo a Estea e non vexo a Iván por ninguna parte, só encontro a Pedro. Iso satisfáceme moitísimo. Logo, bueno, como persoa, pois, Iván é un pedazo grande de ceo. Canto a Andrea é unha persoa encantadora. E é unha persoa moi importante neste evento, porque a persoa que dirixe unha obra como esta, penso que debe ter, ante todo, unha cousa fundamental, que é sensibilidade, moita sensibilidade. Incluso a hora de correxir. Tanto un papel como outro son moi intensos. Exixen unha entrega total por parte dos actores, tanto un como do outro. Entón, hai momentos, eu coido que para Andrea debe ser complicado, ou diría que bastante difícil, o tratar de facer algún matiz, porque eu creo que é consciente, porque é sensible, creo que é consciente do estado no que se atopa cada un dos dous actores. Entón, claro, nese estado, tratar de exixirlle máis ou tratar de decirlle, mira que isto está mal, parece que che doe decirlo, non? Entón, eu poñeme un pouco na súa pel, e a min fastidiaríame moito ter que correxir ou ter que decir. Pero claro, tens que facelo porque, evidentemente, a dirección está fora, e, por tanto, ve desde fora o conxunto, e os actores non o ven. Entón, claro, é lógico que... Pero vamos, a verdade é que me sinto moi a gusto con calquera dos dous, cada un evidentemente no seu papel. Andrea tamén é un anxo. Eu creo que no ceo andan despistados, escapouse un anxo de parar aquí. Tamén, de verdade, é unha sorte atopar a estas dúas persoas para traballar con elas. E digo porque hai unha cousa importante tamén, hai unha diferencia de idade considerable, que a veces fai que o traballo non se faga moi doado, non? Por unha banda, porque a xente da miña idade tamén temos un pouco metido nos miolos o de que xa o temos todo sabido, que non podemos aprender nada, que os novos non nos poden enseñar nada. Mentira, podemos aprender moitísimo os novos. E a veces os novos teñen a vaidade tan subida que non se decatan de que, ainda que só sexa polo tempo vivido e polas experiencias acumuladas, sabemos cousas que eles ainda non descubriron ou que están descubrindo. Por lo tanto, eu creo que se chega a ese convencemento polas dúas partes de que os dous podemos aprender dos dous, entón é cando hai esa comunión, esa comunicación que creo sinceramente que neste caso existe con Andrea, existe con Iván. Espero e desexo que por parte deles exista tamén comigo. Isto fago extensivo pois tamén aos outros membros do grupo, desde da Toute, bueno, que estamos tamén involucrados noutros traballos, e bueno, que tamén teño esa sensación con o resto de actores. Pero referíndome a Pedro e o capitán, a verdade é que estou encantado con estas dúas persoas. Creo que me tocou unha teatral lotería.
Decir que facer Pedro e o Capitán para min é a culminación dun soño. Vin estrear esta obra en Ourense hai un montón de anos, moitos. Desde aquel día soñei en interpretarla. E finalmente, ao cabo dos anos, pois atopo estas dúas persoas estupendas que me axudaron a facer realidade, me siguen axudando a facer realidade este soño de darlle vida Iván, a Pedro, este pobre intento de actor, pois dalle vida a un cabronazo como este Capitán, que, bueno, o pobre tamén hai que querer.